Estamos a falar dun alcalde dunha cidade que non ten goberno, estamos a falar dun alcalde que no derradeiro pleno, 24 dos 26 concelleiros que votaron, pedironlle a dimisión. Entón, eu non sei se transcurriu tempo suficiente para reconsiderar así a situación e renunciase, me dá que non, pero a única posibilidade legal para afrontar un cambio de alcalde en Ourense, que é o que se está plantexando, pois é unha moción de censura. Entón, os grupos municipais pois, teñen a palabra, do mesmo xeito que se puxeron unánimemente de acordo agás o alcalde e o teniente alcalde en que tiña que dimitir, pois terán que poñerse de acordo no relevo correspondiente.